Hola a todos e benvidos a un novo capítulo de Pequechefs de Verán. Hoxe imos a facer dous batidos empregando froitas de verán, froitas típicas como a sandía, o melón, os melocotóns, que podemos facer moitas veces durante todo este verán. O primeiro que imos a facer é un batido de sandía. Os ingredientes que imos a empregar son dous anacos bos de sandía, un melocotón, neste caso vou empregar melocotón de conserva, pero podemos empregar melocotón natural perfectamente, un pouco de zume de limón e logo agua ou xeo, ou as dúas cousas neste caso, porque canto máis frío este batido, máis rico estará. Así que lavamos ben as mans e comezamos. O primeiro que imos a facer é trocear ben as froitas para poderlas batir moito mellor nunha batidora de vaso como esta. Entón, empezamos con o melocotón, por exemplo, partímolo pois en 4 trozos. Así, máis ou menos. Abrimos o vaso do batedor e botamos. Listo. Agora imos coa sandía. Témola así, en anacos bastante grandes, imos de quitar a pel, cuidado cos coitelos, xa sabedes, pedir axuda a unha persoa adulta. E partímola así en anacos. Xa sabedes que a sandía ten moitísima auga, que é perfecta para saciar a sede nestos días de verán de tanto calor. Imos botando. E outro anaco. Listo. Retiramos isto e pasamos un pano á nosa tapa para que este todo ben limpinho e o noso coitelo. Agora imos partir un limón á metade e ímolo a exprimir xa dentro. Damos, asegurámonos que non teña pepitas e exprimimos a metade e imos de botar enteiro. Agora, para axudar a bater, sabedes que ten, así non volo aquí, sabedes que ten bastante líquido, pero para axudar a bater e que quede unha consistencia de zume bastante lixeira, imos a botar un pouquinho de auga, auga fría, así, e tamén uns cubitos de xeo para que este ben fresquinho. Isto non é necesario, senón poderíamos botar ao final, cando fósemos a beber. Así, por exemplo. Pois xa estaría listo. Agora, témolo que batir aquí neste batedor. E perfecto. Deixadesme aquí batindo e agora vos ensino como queda. Pois xa estaría. Fixademos que é rápido e que cor vermella lle quedou o noso zume de verán. Fixademos. Xa só nos queda servir, rapaces. Botámolo nunha xerra. Poderíamolo colar se quixéramos, pero penso que non é necesario. Fixademos que pinta. Ímolo meter un pouquinho na nevera mentre preparamos o seguinte. Vou recoller todo, deixadme un minutinho e agora vos ensino os outros ingredientes. Ben, xa teño todo listo para preparar o segundo dos zumes que imos a facer hoxe. Neste caso, imos empregar outra das froitas máis famosas da temporada de verán, que é o melón, xunto coa sandía que fixemos antes. Pois imos empregar melón, unha manga verde, un pouquinho de lima e un chisquiño, un nadiño de xenxibre, vale? Pois temos que facer algo parecido que fixemos antes. Comezamos coa mazá, ímola teño ben lavada e ímola utilizar coa pel. Eu penso que con media mazá vai a ser suficiente. Partimos, reservamos a outra e sacamos o corazón. Despaciño cos coitelos, que este xa sabedes que pode ser perigoso. Así, despacio. E troceámola en anacos pequeniños para que sexa máis fácil de vaciar.
ya listo. Retiramos esto. E imos agora co melón. Facemos como fixemos antes coa sandía. Imos repartindo en anacos pequeniños para que sexa moito máis fácil logo de bater. Así, canto máis maduro este o melón, máis doce nos quedará o noso batido. Ou o noso zumo, neste caso. Listo. Pasamos un pano a nosa tanda. Limpiamos o coutelo. E agora imos de botar un pouquinho de lima. Antes entregamos limón e agora imos coa lima. Exprimímola ben para que lleve ese toque ácido. Se non temos lima, en este caso poderíamos utilizar limón tranquilamente. Así, e outro pouquinho máis. Agora imos de botar un pouquinho de xenxibre, pero pouquinho, non vos pasedes porque senón vainos a quedar un batido un pouquinho picado. Así é suficiente. Un pouquinho de auga para axudar a bater. Así, máis ou menos. E un pouquinho de xeos para que vos quedes ben fresquinho. Así. Pois listo, xa só temos que batir todo isto. Se me deixades un poquinho, eu xo vou batindo. Ensinovos como queda. Pois, rapaces, isto xa estaría. Fixadevos que por verde, en este caso, se abrimos na nosa xerra. Boa pinta con esos anacos verdes que lle deixou amasar. Tapámolo ben, senón imos a comer agora. E fixádevos que dous zumes de verán preparamos hoxe. Se non imos a beber agora, metémolo na nevera. Canto máis frío este, máis rico nos vai a saber. Pois bueno, rapaces, moitas gracias e vémonos noutro obradoiro de Peque Chef de Verán. Adeus!